Bueno, ahora eh antes de ter un descanso, eh tivemos un cambio de última hora, eh vainos a falar Víctor Rodríguez Muñiz, espero que que vos guste. Ben, eh moitas grazas eh en primeiro lugar, por suposto, quero agradecer a a organización, o convite a presentarnos e neste neste lugar os resultados do da excavación que levamos a cabo no no 2019, entre os meses de de abril e, e xuño no no asentamento galego romano de de Santomé, no meu propio nome, no nome de de Eduardo Breogán Nieto Muñiz, o director das das excavacións, que en, era a priori que ia tenía estar Rusia representar o proxecto, pero por motivos persoais, pois, está a bastantes milleiros de quilómetros de, de Galiza agora mesmo, entón, pois, non, non, podido, non podido estar aquí, e eh, veño na, na súa vez, espero que estar á altura do, do proxecto. Eh, ben, eh, para comenzar, pois, debemos contextualizar o, o castro de, de Santo que está aquí, neste, neste circuliño, Eh, nos arredores da, da cidade de, de Ourense, e eh, compre poñelo en en contexto eh, vinculando con outros dos dos asentamentos da, da da contorna, eh podemos ver que eh é un asentamento que mm, foxe do do propio do propio val da, da cidade de de Ourense e eh, todo este espazo por aquí, tanto os os castros eh tenden a asentarse nas nas marxes dese, dese val. Esta é unha perspectiva que, que temos da cidade de Ourense, precisamente, desde, desde o, o, o conxunto eh, de, de Santomé, un conxunto, ademais, que compre resaltalo. Un, eh, é un espazo eh, arqueolóxico natural, é unha zona de, de especial significación biolóxica, botánica, sobre todo, porque é unha zona de, de transición eh, da da flora eh, entre o mundo Atlántico con eh, carballos, castiñeiros, o mundo eh, Mediterráneo con aciñeiras, sobreiras e outro tipo de eh, estervas, eh, de vegetación arbustiva moi característica xa desas, eh, desas zonas quentes que haberá tamén no no Valdosil, desde logo pois pues, máis cara cara o, cara o sur e cara e cara o Mediterráneo. Esta é unha unha planta dos distintos sectores en que se eh, tiña traballado xa con anterioridade no no conxunto de de Santomé. Eh, en distintos momentos, eh, bueno, houve excavacións precientíficas nos anos 60, 70, pero eh, xa cun cun criterio moito máis eh, semelhante ao eh, que o que hoxendía se se traballa, xa eh, elaborado ese museo Arqueológico provincial de de Ourense, excavouse nos anos 80 a zona das vilas eh, romanas Nos anos 90 fixeranse as sondaxes no extremo sur e no extremo eh, leste e, por último, xa no ano 2003, eh, se excavou eh, os o, o restos eh, mellor preservados do, do asentamento eh, galaico-romano, do, do castro eh, romanizado, falemos así. É ao que se corresponden precisamente estas, estas imaxes. O que quedou á vista na súa maior parte é o resultado dunha segunda fase eh, constructiva eh, de, me, entre mediados do, do século I e mediados do século II, unha espacio completamente reorganizado en base a, a unha rúa central que concluía nun edificio público, posiblemente, e que eh, mostraba un urbanismo xa eh, plenamente estructurado, con eh, casas a, a ambos lados desa rúa, pola que discurría unha, unha canle de, de evacuación de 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 pluviais e, por tanto, xa un, un planeamento completamente distinto ao que, eh, o que eh, o que o antecedía, o que viña a sustituir eh, e a anular, que eh, eran eh, casas ainda devedoras da da tradición, exentas de paredes circulares e que se datan eh, arredor do cambio de era. A priori, en Santo Homé non houbo ocupación anterior ao a, a a chegada da do do da romanidade. Uh, no caso das, das vila, eh, da, que, da que aquí vemos uh, unha delas, constituída por, uh, por esta serie de, de estancias uh, contiguas, eh, hai unha sucesión no tempo con respecto ao, ao castro, a ese, ese, sentamento en, en altura, e cun, cun lapso temporal, ademais, bastante importante. Eh, estas Villa, as dúas vilas, eh, documentanse non antes da segunda uh, metade do século uh, III. por lo tanto, hai un lapso de, de alrededor dun século na, na ocupación en, en Santomé. E esta é a segunda das que na reconstrucción, pois, a verdade, que dá unha imaxe que prácticamente podería ser a dunha casa tradicional galega, unha casa que neste caso se conserva evidencias de ser unha construcción en dúas alturas, con espazo doméstico e unha pequena zona de fabril adosada a ela e que eh, se caracteriza moi coñecida eh, non só pola riqueza de material que, que aquí apareceu, que despois veremos unha pequena mostra, sino tamén por un sistema de, de aquecimento eh, tipo trébede, tipo das trébedes eh, castelás, un, unha construcción eh, cerámica dosada á parede pola que circulaba o, o aire quente, o fumo dun, dun fogo que se facía no, no seu exterior e que servía para caldear as, as estancias. Por tanto, unha construcción verdadeiramente de, de, certo, de certo nivel. Entre o material que se, que se exhumou neste, nestas dúas fases de, destes dous espazos de excavación está o que, o que aquí podedes ver, eh, con distintas, distintos momentos, eh, como, eh, como avanzaba, cerámicas tanto do, do século I, eh, desde esta tipo clunia, eh, cerámicas eh, sigilatas de, de, de importación sudgálica ou outras de, de pastas comuns, pero dese, dese mesmo, eh, dese mesmo contexto, a outras moito máis tardías xa eh, da, da tardo-romanidade. Eh, entre os materiais exhumados, pues, destacan algúns dos máis representativos do propio, do propio Conxunto de Santo Tomé, un, eh, como é o caso deste, deste coitelo Simancas, ca súa, a súa, súa baíña, xa dun mundo moi, moi tardío, do, do, no, século, no século V, mentre os outros eh, remontan a unha romanidade bastante máis inicial. eh, eh como pode ser ah, esa, esa xerriña en, en vidro, unha Aisins ah, un, ah, 50, se non estou errado, e outros que que nos falan da da vida quoteia, das crenzas, eh como un un estilus para para a escritura, ou, ou esos amuletos eh, fálicos ou, ou esas figas tan característicos do do mundo romano. Estes son algúns dos deses elementos tardíos, todos eles que falaban desa, des, desa suntuosidade do último momento de ocupación de Santomé. Tomé, placas de cinto de tradicións simancas, por tanto de contactos comerciais co co mundo da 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 meseta. E... Eh, É sobre todo esta outra placa de de cinto, que é o, o emblema, o o o o icono de de Santomé, porque é que eh, representa é evidente un un cabalo con unha representación pois extremadamente minuciosa, todos eles datados tamén nesse nesse último momento de de ocupación, xa o século IV ben avanzado, o século V. Ben, eh, para dar a coñecer estes resultados e anticiparos anticipar os, os traballos, eh, creouse unha, unha, plataforma de, de difusión en distintos, en distintos medios, cunha revista digital, que eh, se chama Tutela en relación a, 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 a deidade a que se lle ofrecía esta, esta ara, que non apareceu propiamente no, no conxunto de Santomé, senón na, na aldea eh, actual, o Pedro, o Pedro Castro, por tanto, evidentemente reutilizada dese, dese, mesmo, dese mesmo contexto e que estaba, eh, como aí podedes ver, na honra de, de unha deidade eh, denominada tutela. Eh, distintas entradas que, que aí se puideron ver. E, eh, este, esta parte de difusión levou a unha xornalista, eh, freelance, Rosa Veiga, e un, xa como anécdota, eh, chamo atención sobre esta, esta imaxe inferior, que Cando Rosa viu, bueno, unha persoa moi entusiasta, e moi apasionada da historia, e mm, quedou completamente sorprendida, toda maravillada, e nos mirábamos sorprendidos a súa vez porque unha pegada dun, dun can ou dun, dun gato dunha ovella é o máis normal que pode aparecer nunha excavación, nunha tégula. Sin embargo, eh, démonos conta desa, desa, diferencia en, entre a, o que vemos os arqueólogos e o que ve a sociedade. Esa imaxe non só foi retuiteada e compartida en Facebook centenas de veces, sen que chegou a ser a portada do, do faro de Vigo de Urense no día seguinte. Por lo tanto, esa eh, esa dicotomía, esa dualidade, eh, a veces, entre a nosa perspectiva e a perspectiva de, de como chegar ao público, público xeral. Bueno, eh, voltando á materia que nos ocupa, o asentamento de, de Santomé, Aquí podese ver unha unha vista eh con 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 voo dron na que se aprecia eses dous sectores, as Vilas ao norte, eh o o o lugar onde está o asentamento en en altura e este eh sector que foi onde se interveu no no ano pasado. Bordeado, como se pode ver aquí polo polo canon que describe o o río, o río Lonia, o o paso do por este lugar que é unha defensa natural polo polo sur A fotografía está tomada este o sur, a fotografía está tomada xirada e polo e polo e polo leste. Resaltas aquí a zona en en cuestión. Aquí precisamente desde unha perspectiva desde o o sur xa se ve que son eh, unha verdadeira parede natural por aquí inesquecible eh, claramente. E eh, neste neste caso que o que aquí podemos ver é é, é, é para explicar o o sistema de excavación desde o modelo proposto polo museo eh, realizouse unha unha eh, unha serie de cuadrículas eh unha serie de cuadrículas maiores a súa vez divididas en 100 cuadrículas que se establecían como base do traballo. Evidentemente, isto xeraba que moitas das das unidades estratigráficas, moitas estructuras, se repartisen en en varias cuadrículas, a veces entre 4. Por lo tanto, optouse por un sistema mixto, evidentemente de respetar as cuadrículas como se impuso desde a dirección científica, pero tamén con, con rexistro taligráfico vinculado ás as, as unidades ocupacionais, ás estructuras que que se foron que se foron localizando. Máis pormenorizadamente, encaixouse Unha das, das tiras, das catas que se fixeran nas excavacións do ano, dos anos 90, na que se reavivaron os perfis por, por un derrube eh, no 2007, eh, na que eh, xa se pode ver na, na, outra, na outra imaxe o resultado eh, como foi no seu momento bastante confuso. Que había toda unha serie de, de estructuras que se anulaban, que se cortaban, tamén coa dificultad adicional do propio, do propio perfil do terreno. Eh, por estar nunha costa tan íngreme, tiñamos o problema de que eh, se conservaba eh, na, na parte, na, na aba da, da, montaña, mellor, eh, mellor preservada, había muros, en algúns casos, de 2 metros de altura, perfectamente conservados, pero, claro, la a ladeira abaixo, estábamos moi por baixo incluso do nivel de ocupación, estaba completamente arrasado, e unha parte desas estructuras literalmente están no río. Ben, este é unha fotografía, xa imaxe real dese, dese sector en en vistas en vistas previas con eh, grandes eh, derrubes ou acopios, como despois veremos, de de pedra, e aquí o, o estado previo desa eh, esas eh, desas tiras que se abriran eh aí xa prácticamente dúas décadas. Os traballos eh, previos consistiron en eh, nunha labor de retirada de de vegetación no mínimo imprescindible, simplemente eh, considerando as necesidades de, de seguridade das estructuras e dos, e dos traballadores que, que ali íamos estar, e, na medida do posible, conservando, sobre todo, a, a vegetación máis característica. Eh, cortáronse algúns piñeiros, que, máis que polo, polo tipo de raíz é especialmente agresivo, pero procuramos, tanto como foi posible, eh, respectar as, os obreiros que, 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 que ali medraban. A primeira parte do, do traballo, evidentemente, consistiu nun, nun decapado da terra vegetal, nunha primeira retirada da, da, dos, do, dese, dese derrube pétreo, que eh, foi eh, bueno, deixando a, a vista eh, bueno, toda unha serie de, de, de elementos que houve que, que remover, aí con bastante esforzo, que, aí, que aí foron que aí se foran dispoñendo en distintos momentos do, do, de ocupación, como veremos isto estivo moi afectado por unha canteira eh, desde época medieval ata, ata, ata xa período contemporáneo, prácticamente coetáneo a, a nos, de extracción de, de bloques pétreos, e se foron definindo, aquí xa con, con maior limpeza de, de, de da zona, unha serie de eh, chanzos de, de patamares no, no propio terreo, que eh, terminaron por por configurarse a simple vista tres eh, tres grandes espazos, Eso os saídos representados, un sector norte, un sector central, ou a súa vez eh, compartimentable en en dúas en dúas alturas, pero con certa con certa unidade formal e un sector sur. En a propia eh, estructura do terreo fai que estes tres eh, escalós eh, prácticamente non teñen comunicación directa entre si, sí, senón que como despois eh, se se verá, porque xa se xa, xa se intuía, foron preparados eh, artificialmente de tal maneira que os muros de contención para a plataforma superior servían xa de, de traseiras para as casas da plataforma inferior, e así eh, sucesivamente. <coughs> Una fotografía desa de desa definición de de espazos que eh, como ia avanzando os os traballos eh, a medida que se ia despexando ese ese escombro e aquí xa cos, cos traballos avanzados, toda unha serie de, de estructuras que se foron definindo. Chamo atención, sobre todo, sobre este derrube moi característico que, que aquí foi quedando, que deixamos intencionalmente, porque era moitísimo máis compacto, non se comparaba a súa compacidade co, eh, co derrube que, que encontramos no, no resto do sector que correspondía ca lógica de, de pedras que foron rodando pero eh, relativamente soltas. Aí xa se ve unha compacidade eh, claramente máis, eh, máis perceptible. Aquí definense eh, xa moito mellor eh, todo o conxunto de estructuras e entre elas ese derrube xa suprimido que define unha... Eh, unha construcción cun uso moi, moi particular do que, do que despois eh, falaremos un poquinho máis, máis en detalle. Eh, comezo por eh, centrarme no, no que chamamos ese sector norte, eh, que nos terminou por definir un espazo a partida unitario, moi arrasado, iso sí, porque... Eh, Aquí xa estábamos en, incluso en, en terreo natural, xa nisiquera en estratos eh, de ocupación, senón xa, xa eses tiñan sido removidos, arrasados. Eh, nun primeiro momento pensamos que se trataba que as excavacións precientíficas, chamemos, dos anos 60, de, de Blanco Guerra, pero eh, despois terminamos por, por vincularnos máis coa hipótese dese, desas labores de cantería, de extracción de pedra, aquí se teria retirado a pedra eh, propiamente eh, utilizada utilizada <coughs> nas construccións que que aquí estiveron e que se foron gradualmente desmontando. Unha vez eh, se excavou eh, máis en en profundidade, eh, si se puido ver a cimentación deste deste muro que que o dividía eh, en en dúas estancias, mentre que nas traseiras non se pode eh, falar de estancias propiamente, sino que serían recheos compactados para, eh, para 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 este para este muro, para este muro superior. No referente ao segundo, o segundo patamar, aquí se ve todo unha serie de de construccións que anulan algunhas das anteriores, eses muros curvos que eh, se corresponderían con esa con esas construccións do cambio de era que foron anulados por unha segunda fase de construcción xa de eh, mediados do do século do século I, tal como víamos no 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 sector excavado en en 2003. E como todo, eh, eh, todo, todo isto terminaba por confluir neste espacio central que é arredor do que xira prácticamente todo, todo, todo o conxunto. Antes, na anterior, viámolo, xa, xa escavado, non no último momento, como despois, como despois veremos, pero, eh, pero xa eh, escavado, Mentre que aquí o vemos nunha nunha fase previa, con ese con ese derrube que como digo, era completamente diferente, a súa vez, este outro espazo eh presentaba tamén claras diferencias, este este muro curvo, que eh, moito a atención pola súa constitución, era eh, moi solto con cun entullo interior tamén eh que literalmente era iso, non era un derrube, senón que parecía, parecía entullado, efectivamente eh aquí nos atopamos o porqué Eh, dado que estes espazos, como digo, eran eh, dúas plataformas sin comunicación directa, cando este eh, esta zona se eh, utilizou para uso de de canteira, o que se fixo foi, bueno, crear unha serie de de chanzos que a súa vez, sobre, a súa vez se dispuxo terra para facilitar o tránsito e a retirada de, de dos dos bloques de de pedra que que dai se extraesen. En época eh, xa, insisto, do mundo medieval tardío e ata, ata o século XIX, incluso inicios do XX, está, está documentado esa, esa tradición de canteira neste, neste lugar de Santomé. Ben, pois, eh, máis especificamente dese, dese que como vedes é o que articula todo, eh, todo, todo o sector e toda, e toda esta primeira parte da, da, da charla, Eh, podemos ver toda unha serie de elementos Ainda, sen, sen, sen escavar o, o interior da, da, da estancia, vedes que aquí non conservaba o, o, o derrube que, que, que o, que o colmataba completamente, xa nunha primeira limpeza dos, dos muros se puido ver a presenza de elementos que chamaban a atención. Entre eles, esta aireación, digámoslo así, que nos remitía a, a, tradición dos espazos de, de almacenamento tipo órrea, eh dos que se coñecen algúns en eh ao longo de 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 Galiza, eh, no no espazo máis próximo a Ourense, hai un en en Xunqueira de de Anvía, e outro eh, no no Castro de de Arxeiriz, no no Sabiñao, que tamén eh, se se corresponde algúnas das estancias con estos espazos de de almacenamento de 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 gran, presumiblemente. Eh ao interior o que nos encontramos foi isto outro. Un, uh, uh, un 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 triskel que chama a atención precisamente a iso, que estea ollando cara ao interior e non cara ao exterior da da estancia. Iso eh uh, uh, porque uh, este muro en realidade foi reaproveitado dunha construcción que que aquí estivese e pasou en uh, un segundo momento a formar parte da da estancia caro interior, en un cara ao interior e non cara e non cara cara ao exterior. Unha vez escavado eh, eh, a parte dun dun muro que eh, que dividía eh, o arrinque dun muro que o dividía en en dous, o o que chama a atención eh, máis poderosamente é este pavimento. O pavimento é un moi ben eh, construído, perfectamente aplicado contra as paredes laterais e eh, con remate en en cuarto de de bocel que eh, que que o que o recubría por por completo eh en todos en todos os laterais, incluso neste no que como eh, vedes se aproveita eh, na medida do posible os o, os propios bolos graníticos que que aí estaban eh reconstruindo a parte que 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 faltaba. Por lo tanto, unha construcción de moi boa factura que eh este eh a ese ese muro eh, en realidade se superpuña a a ese eh a ese a ese pavimento eh, decidimos retirar as, as, as pedras dos, uh, dos extremos eh, coa idea de, de, de se si podes estar a aguachar unha, unha canle, pero vimos que non, en realidade eran pedras macizas que estaban a, a, a colmatar Os, os remates, os desaugues hacia un lado e hacia o outro. Caro exterior, o que nos vimos é eh, este, eh, este desaugue en concreto, vertía ao exterior eh, por, por, este, por este bico, por este pío, cara a, a este espazo que compre interpretar como, como un lacus dunha estructura de, de lagar. Un lagar construído eh, no século I, eh, despois, de, despois de Cristo, que temos eh, tam, outra prova eh, máis que gráfica na, na presenza deste, deste peso de lagar, no que se, no que se eh, asentaría o, o, o torno que apareceu eh, rodado eh, ladeira abaixo. Neste caso, eh, este o, o lagar, o, o, o pi, o lacus, e o, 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 este, este peso apareceu neste, nesta altura aproximadamente. Polo tanto, non caben dúbidas da, da interpretación dun espazo, dun espazo binario, dun espazo de transformación do, do viño ou eventualmente do, do aceite, hai evidencias de cultivo da, oliveira neste, neste lugar, onde que a, a presenza da, da viticultura a priori era, era maior, pero non de calquera destas, de, destas dúas uh, cultivos, pois pues, estamos a falar dun, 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 lagar que permitise a súa, a súa transformación. O seu redor dispoñase, eh, como digo, toda unha serie de estructuras Nun primeiro momento, unha primeira fase datadas de maneira coetánea o propio lagar, porque pois estamos a falar dun espazo de, de transformación agrícola dese, dese momento, do século I, adianto que neste entorno apareceu un forno que despois foi destruído, ainda no mundo, no mundo romano, no mundo tardo romano, pero que todo ese espazo alto imperial, romano xerodio, foi, eh, perdón, eh, Romano Temperán foi eh, cuberto e aparecía colmatado, insisto, coa excepción, como vimos en distintas fotos do propio, do propio lagar, aparecía colmatado por un nivel de eh, cinzas moi, moi potente. E eh, o lacus, a súa vez, como vimos, por unha escombreira, despois eh, colmatada por eses, por eses chanzos, por esas plataformas de comunicación entre as distintas, entre os distintos ocalcos. Ben, eh aquí podemos ver o resultado o proceso de excavación que eh levará como resultado o que víamos na nas fotografías. Terras eh que mesturaban os aportes para eh crear esas esas rampas de comunicación co eh, coas propias camadas eh vidas de ladeira riba do de, do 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 como como froito da da erosión fóronse descubrindo algúns uh, algúns muros, pero que eh, non tiñan factura romana, evidentemente, é que inciden nesa preparación de esas uh, zonas de comunica para permitir a comunicación, eses uh, pasos entre as distintas uh, as distintas plataformas. E aquí xa nos empezou a aparecer, xa se começa a entrever algúns dos elementos que máis nos chamaron a atención, estas columnas. Esta é eh, eh, esta mesma, máis máis definida, avançada a excavación, e outras que se conservaban en vertical e eh, aparentemente in situ, como despois como despois pudemos eh, comprobar. Aquí, eh neste caso, bueno, eh houve que facer unha labor de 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 consolidación de urxencia porque era eh, este muro de aquí era absolutamente endeble, era un muro de de contención dun nivel de eh de de habitación ou eh, de construccións eh, do mundo romano tamén, pero que quedaba prácticamente marginal a zona de excavación, pero que se non interviamos eh, a, a, súa precariedade de, de conservación eh, ameazaba ruína e eh, ameazaba pues, grave seguridade para pro os pro, propios, pro os propios traballadores. Ben, aquí podemos ver unha perspectiva máis completa dese, dese resultado. Aparece xa toda unha serie de elementos que nos está a falar dun espazo a priori eh, de, de producción, que despois veremos en maior detalle, para aquí podemos ver eh porque nos chama o que nos importa máis agora, as columnas apoiadas na súa base, neste caso, aquí, carrocha traballada, eh para facer un receptáculo, un espazo cóncavo no que no que asentala e a súa vez co seus remates superiores. É algo que eh nos está a falar de que todo este eh espazo foi acondicionado de maneira unitaria. As cotas superiores desta, desta, deste espazo coinciden as cotas de, de uso, de piso, de todo o espazo que o, que o rodeaba. E, a súa vez, a cota de ocupación deste lugar coincide coa cota superior do, do, espazo, do espazo inferior. Ben, eh, adianto, pois, xa distintos elementos que aquí se ven, un muiño, unha pía que eh, que son todos eles que eh, elementos que nos están a falar, como digo, dun dun espazo de de transformación ou de produción de de elementos. Que son distintas uh, perspectivas de como foron aparecendo esa serie de de columnas, un bo número eh de boa dimensión, temos unha escala humana que nos permite comprobar como como eran. En boa medida, iso sí, si, eh, arrasado todo este sector por estes grandes bolos graníticos que viñeron rodados de ladeira arriba e que eh, terminaron por eh, deitar abaixo algúns destes, destes elementos eh, sen afectar, en calquera caso, a, a visión de, de, de conxunto, como aquí se pode ver, toda unha serie de, de columnas, de apoios, de elementos eh, de, de producción, insisto. E nesta perspectiva eh, cenital se pode ver con, con moito maior detalle. Temos aquí sempre a referencia do, do que despois comprobamos que era o lagar. E eh, reaproveitando eh, este, este muro, xa vemos aquí unha serie de, de elementos que eh, nos falan de, que, de, que, de que é unha construcción eh, con dúas fases de, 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 de vida. Este é o muro de aterrazamento que, que o divide do, do sector centro-sur. E eh, aquí neste propio espazo se pode ver todas esas columnas eh, e, eh, algúns dos, dos apoios incluídas estas dúas que eran as que estaban in situ. Con este espazo aínda non desmontado, como digo, era o que permitía o paso entre as distintas, entre as distintas zonas. Eh, eh Podense ver con máis, eh, con máis detalle eh, toda esa serie de, de elementos. E eh, foron aparecendo distintos achados que eh, veñen a, a ratificar esa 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 teoría, esa liña de de, de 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 argumental para que nos permite definir que era este espazo. Estamos a falar sempre como vemos aquí, dunha capa de queimado moi potente que recubría todo todo este conxunto. Apareceu un caldeiro de bronce aquí na na, na nesta nesta esquina, o pé do que despois descubrimos que era un forno desmontado intencionadamente no mundo eh, romano romano tardío, unha punta de lanza apareceu por debaixo dun dos grandes bloques granitos, unha sítula completa que ademais pese a ter por riba varias toneladas de pedra, estaba nun estado de conservación desde logo sorprendente. E eh, distintos elementos que insisto, eh, nos están a falar dun espazo fabril, ou dun espazo de traballo, un sacho, unha uh, unha punta de de de, de pico, uh, unha unha, unha maza e eh, eh, máis significativo eh, rodeando ese, ese, ese muño que xa aí se ve coa, coa xa meta e co seu catilus estas astes, estes cornos de cervo eh, a presencia aquí non é casual eh, vese especialmente no caso da inferior que estaban eh, cortados, estaban serrados con toda a intención, con tamaño de alrededor de 10 centímetros, eh, de maneira moi cuidadosa, e eh, permítanos eh, falar de que aquí se estaban a elaborar coitelos, facas, e estas estas astes de cervo serían eh os os enmangues de as cachas deses desas deses coitelos. Apareceu un segundo un segundo caltei e caldeiro, ademais daquela daquela outra cítula, e eh tamén outro elemento curioso, todas esas puntas de flecha. As puntas en realidade eh Trátase de bronce recortado, seguramente reciclado de de outros de outros usos anteriores, non teñen eh, a a espina central que daría maior resistencia, pero apareceron en distintas fases de elaboración. Esta da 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 dereita é literalmente un trozo de de bronce cortado en en punta, que as aletas eh, xa recortadas e iso sí, mentre que nesta outra xa eh, están dobradas sobre si sí mesma para formar o o pedúnculo en que se en que se ensartarían no non no, no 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 mango correspondente. E eh, por último, nesa nesa esquina eh apareceu un nivel eh unha um, eh unha uh, densidade moi elevada de eh de ferros e bronces, eh sobre todo ferro, que eh parece literalmente refugallo, eh son puntas, eh eh de de tellas, e outras absolutamente informes que eh estaban vinculadas ademais a unha zona de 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 combustión, o que aquí aparece identificado como como fogueira, que eh, dan a impresión de que aquí se estivese a refundir eh, máis que eh eh para para crear novos novos obxectos de de ferro. Insisto, trátese de unha zona vinculada a esta zona de combustión, hai unha parrilla de combustión, e non o forno que xa neste momento estaría eh, estaría completamente arrasado de de maneira de maneira intencional. Ben, eh, a definición de de elementos o que nos permite falar é eh, como espacio é eh, dun dun conxunto eh, porticado e eh, unha eh, cunha, cunha primeira metade aberta de, de, a, que se, a que se accedería, perdón polo polo leste de que se trata dun dun espazo proticado que aquí podemos ver toda unha serie de de de, de evidencias. E máis, na línea do lagar, os apoios de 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 columnas que nos dan eh, claramente a definir como como era esta esta estructura. Ben, eh no sector eh, centro eh, e sur temos eh contábamos como digo xa coas coas captas de de de, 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 de dos anos 90 como, como guía a hora de, de, evaluar eh, os, os restos que, que aquí fosen aparecer. Aquí vemos o resultado do final das, destas excavacións. Aquelas estructuras eh, eh circulares vinculadas á primeira fase de, de, de ocupación do, do castro, dese de, de, de ese cambio de, de, de era, estaban anuladas por estructuras cadrangulares. tamén eh, xa se sabía, por, eh, por mor daquela ampliación do 2007 que antes refería, que eh, aquí eh, apareceran catro muiños, En muños moños circulares con meta eh, con meta e catilus, botanto un espazo de de transformación, eh, un espazo de de produción, que un espazo de habitacional. e tamén eh, iso mesmo que se foi definindo eh, no en todo en todo o sector sur. Aquí vese eh, como oh, tratase, anda que a imaxe eh, non non o permite apreciar claramente, de zonas cunha eh, cunha diferenza de de altimétrica moi considerable é un camiño, que a día de hoxe é camiño, porque xa o foi no, no seu momento, que articulaba este espazo, e a súa vez unha uh, vía enlousada que o definía polo, polo, extremo, polo extremo sur. Ben, eh, xa perfectamente limpas as, uh, as estructuras, aquí podemos ver o, o resultado. Antes avanzaba xa como uh, este, eh, este, todo este espazo se construiu cun planeamento unitario. E aquí podemos ver claramente como son toda unha serie de muros eh, cadrangulares, eh, ben eh, trabados entre sí, e os muros imbricanse claramente, non se adosan uns a outros, senón que foron construídos, como digo, nun, eh, nun, nun, proxecto, nun proxecto unitario. Desde logo, aquí a lectura de, de paramentos é máis que, máis que evidente. E, eh, novamente, eh, se pode ver aquí o que eh, tamén antes eh, expliquei, como as traseiras desta construcción a que se accedía polo, polo, pola, pola vía empedrada desde o sur sirven de, eh, de, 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 muro de contención para as traseiras as que se accede polo camiño, polo camiño norte na, na súa, bueno, no que sería a súa curva que non, que non, puidemos, que non puidemos escavar. E tratase de, de, de estancias, ainda que non se conservaban especialmente ben, con pavimentos eh, moi depurados, vinculados á presencia de muiños, un reducto de opus signinum tamén nesta, eh, nesta estancia eh, que, que aquí se, eh, Estou a sinalar, a súa vez, un pavimento en Opus Igninum tamén conservado nesta aquí, que hacia abaixo e por debaixo da peneda xa non se conservaba, pero que tiñamos evidencias máis que, máis que significativas, e eh, nos que, eh, ainda que se trate de, de construccións moi ben realizadas e con certo cuidado, por exemplo, aquí podemos ver o acceso a unha das estancias con chanzos perfectamente traballados na, na, na peneda, e, en ningún dos casos se atopan eh, máis do que algunhas cerámicas, eh, eses muiños, elementos, como digo, vinculados a un uso eh, fabril ou productivo, pero, por exemplo, non aparecen lareiras ou espacios, eh, nada que nos fale de espazos habitacionais. Lo tanto, eh, trataríase todo este, eh, todo este sector dun espazo eh, de, de, de manufactura ou de producción vinculado ao sector, o sector primario. Eh, como digo, todo el eh, foi, eh, correspondese cunha cronoloxía o igual que, eh, que, o, que o asentamento galaico-romano eh, escavado no, no 2003, do que antes víamos aquel espazo arruado de, con, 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 con estructuras a ambos lados da rúa, unha cronoloxía da segunda metade do século I, primeira metade do século II, non iría moito máis alá, e despois todo este, eh, este conxunto fica an, eh, abandonado, fica esquecido, ata que xa eh, no no mundo romano tardío, no século IV, eh, se recupera novamente como un como un espazo productivo, pero agora vinculado a a metalurxia, como víamos eh na, na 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 pola pola pola, pola polos materiais que pudemos exumar no no sector central. E só eh, nesta nesta esquina inferior, leva un espazo moi periférico na zona de excavación, pero que nos deu resultados bastante significativos, ainda que, novamente, a partir de aquí, literalmente non hai nada, está arrasado, eh, puido saber como este muro eh, foi reutilizado, probablemente para eh, asentar un alpendre, vinculado a, a unha telleira non sabemos se para fabricación ou, cando menos, para acopio de, de tellas. Aquí, eh, nesta esquina, apareceron tellas dispostas unhas en paralelo a outras, aí acumuladas, dispostas para, para un uso, para un uso eh, futuro. Ben, aquí podese ver eh, toda unha serie de, de, de do rexistro dos, dos muros, Os, os eh, marcados en amarelo son muros preexistentes dese, dese momento inicial do, do castro que foron anulados polos muros marcados en, en cincento, en gris, que son os desa conoloxía, século I des, despois de Cristo, mediado do século I despois de Cristo, mediado do século II, e, por último, aqueles en cor eh, violeta foron os, os aportes finais nese momento de reocupación do, do, deste, deste espazo, destas traseiras do, do Castro, xa no século, no século IV, V. Por lo tanto, o que estamos aquí a ver No, eh, é un, proxect, é, un, é un proceso diferente o que se ve noutros castros neste, neste momento. En Valencia dos Iles, que tamén neste, neste último ano, temos unha arqueóloga no público que, que participou, bueno, dous arqueólogos no público que participaron neste, neste proceso, neste proxecto. Eh, nese caso, é unha reocupación de, de asentamentos en altura vinculados á crise do, do Imperio Romano. Neste caso, non. É eh, reocupar puntualmente un sector do castro que xa tiña ficado abandonado, pero vinculado á continuidade da ocupación nas vilas. E trataríase de, de ese espazo de ferrería ou vinculado á manufactura do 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 metal, que eh, sería molesto, sería ruidoso, eh, sería incómodo e polo tanto eh recuperouse o sector do castro oposto literalmente á vila. Sería, a priori, o lugar máis máis ameno, máis agradable do Castro, porque tiña unha orientación sur, con, con, as vistas maravillosas, non é a perspectiva, pero na perspectiva do século IV primaban outros criterios moito máis prácticos. Era, literalmente, o lugar máis máis afastado do lugar de, de ocupación eh, privilexiada do, do momento na, na forma das vilas. Bueno, unha planimetría, distintas formas de traballo. Aquí, as, eh, unha serie de propostas de reconstrucción de como sería este espazo perfectamente eh, aterrazado eh, co co lagar incluído neste espazo eh, semiporticado, con frontal aberto e a traseira eh, coberta, que eh, volumétricamente é a, a reconstrucción que nos eh, que se nos permite facer. Ben, os materiais eh, son eh, do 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 máis eh, do máis diverso, eh, con con pezas que evidentemente están a testemunhar esses dous momentos eh, completamente eh, opostos dentro da romanidade que se testemunhan no, no castro. Bueno, no, no castro, neste, neste, neste sector traseiro. Aquí temos uh, desde eh, sigilatas, enda que moi... Eh, eh, contadas a eh, cerámicas de, de, de paredes de paredes cincentas, xa moi características do mundo romano do, romano, do mundo romano tardío imitacións de, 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 de sigilatas, de producción eh, eh, galaica, neste, neste caso, tamén datada do século IV, século, século V, eh, cerámicas con, con engobe branco, que tamén podemos levar a esa, a esa cronología xerodia dentro da, da romanidade, e outras formas de tradición aínda indíxina con estas estes bruñidos tanto en en cerámicas máis piriformes como son as da as da esquerda da imaxe e outras máis facetadas, máis carenadas e de, de pé máis resaltado como as da como as da as da dereita. E eh, distintos morteiros, tamén falando dese espazo máis eh, productivo, máis de transformación, neste caso tamén unha forma tardía de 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 borde moi moi resaltado, con bico eh, in, inserto na propia, na propia peza, pero ao mesmo tempo tamén outras eh, eh achados cerámicos que nos levan o, o extremo cronolóxico contrario. Ánforas, eh, eh unha, unha Haltam 70, neste caso, que nos están a falar dese mundo eh, do, do século I, máis eh, vinculado, neste caso, tanto estrategráficamente como cronolóxicamente, a aqueles muros ainda eh, de, de, de tradición eh, previa que eh, datan nese século, nesa primeira metade do século, do século I. E como curiosidade, eh, temos aquí un, un tarro, un pote meleiro. A presenza do mel no, no, no entorno do viño era eh, moi fácil de explicar eh, por, eh, por causa da da propia forma de consumir o, mun, o, viño no, no, mundo, no mundo romano, con, eh, con esa mestura eh, que se facía de bueno, cato partes de viño, unha de, unha de mel, para, para dozalo, para facilitar o, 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 seu, o seu consumo aparecer un número moi elevado, como aquí se ve, de, de, de pondus. Curiosamente, só dúas fusaiolas, temos unha desproporción bastante manifesta entre unha cousa e, e a, outra, en a que ambos están a falar de desa elaboración textil, e moitas pezas de xogo, vale, quen que saque as súas conclusións. Nos no referente ás moedas, pois tamén están a testemunhar toda, uh, todo ese, ese período, desde moedas de, de, de Augusto, bueno, literalmente, eh, media moeda de, de cronoloxía augustia ata o mundo medieval. Temos aquí un, un maravedí do século XIII. Entre medias, eh, moedas especialmente do mundo eh, romano eh, xa a ser odio dos Constantinos. Nos vidros acontece o mesmo. Temos desde eh, vidros eh, azulados eh, alto imperiais a, a, a aqueles máis eh, verdosos xa de, de, que nos remiten a formas acampanadas de, de beizo redondeado, vinculados ao século IV, forma o século IV, forma século V. Desde o mundo, desde o punto de vista plástico, pois pues este é o o, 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 o que víamos no, no interior do, do, da estructura que despois demostrou ser un lagar e apareceron estes dous máis no, no conxunto da, da excavación. Toda unha serie de obxectos de ferro, esta fouce e estas, estas tiseiras de, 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 de trasquilar apareceron eh, nun sector de, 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 de arrastre, pero neste caso vinculadas a esa pervivencia deste, deste espazo, son pezas xa do mundo moderno, mentre que outras, eh, este son as, as distintas ferramentas que apareceron no, no entorno do, da, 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 da manufactura do, do ferro, e eh, Esta, esta fíbula en Omega, curiosamente, apareceu uh, ao o pé daquelas, tixetas daquelas de podar. Evidentemente, non é que se xan coetáneas, senón que estamos a falar dun entorno, como digo, de, de zonas de, de, de arrastre e que teria eh, traído consigo esta, esta peza. Ben, eh, un detalle da, da sítula, apareceron outros eh, eh, elementos vinculados tamén á sítulas, como este espeso ou, estes, ou estes elementos decorativos, as, as puntas de, de flecha de que, de que antes eh, uh, falábamos en distintas formas de elaboración, es, es un, que eh, parece un caldeiro pero completamente aplastado, as, eh, uh, as uh, astes de, de cervo, aquí máis, uh, máis en detalle, Por tanto, toda unha serie de, de, de elementos uh, que caracterizaron esa excavación con esa interpretación de lugar de, de producción. Evidentemente, houve unha segunda fase dos traballos, xa vinculados á consolidación, e eh, deixalo en bo estado de, de conservación e de visita, que a reconstrucción eh, de, de muros eh, un alzado mínimo foi un proceso de intervención mínimo, máis que por motivos de seguridade e, e consolidación, con morteiros eh, con base, eh, por suposto, en, en cal, con coloración eh, adecuada a tal efecto, E este é o resultado final eh, ahora da, da, da visita. Eh, por último, eh, xa para terminar, que estou ter aquí o reloxo a vista é eh, un pouco de, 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 presión, pero bueno, vou usar dous minutinhos simplemente para falar da uh, labor de, de difusión que, que se fixo ao respecto. Eh, no caso de, de Santomé, tiñamos unha eiva moi importante eh, porque a veciñanza en base aos traballos que se fixeran nas décadas anteriores sentíase ninguneada. Os traballos fixeranse eh, de costas, por así dicilo, a comunidade local, Eh, ademais, eh, arrastrábase certas mm, bueno, plasmación de rivalidades locais eh, no momento que se expropiaron os bens, de, o o meu primo pagástelle máis camín ese tipo de cuestións tan típicamente galegas, e, eh, portanto, tiñamos certas reticencias por parte da veciñanza. Era unha cousa que queríamos corregir, de eh, abrir a excavación ao público en xeral, pero, ao público xeral, por, por suposto, os veciños do, do, da Lía de Santomé como direi, directos valedores que, que pensamos que tiñan que ser do patrimonio que é de todos, pero especificamente seu. Correu bastante ben. Eh, bueno, fixéronse eh, distintas actividades de, de de difusión para esa veciñanza, pero tamén, como digo, para o público xeral, especialmente para as xeracións máis novas, que son as que máis debemos incidir na, na hora da da difusión do do patrimonio, visitas escolares, obradoiros para para nenos, aquí fixémon un escape room que tivo moitísimo moitísimo éxito, a máis xa se pode ver aquí a, a idade de algún dos participantes, son nenos de 3, 4 anos e eh, vinculados a un dos emblemas da, da, da propia excavación que é a chave. A chave de Santomé apareceu nunha desas excavacións precientíficas de, de Blanco e Guerra e a día de hoxe é eh, un dos símbolos da cidade, en efecto, é, nas visitas institucionais ao Concello e eh, o regalo eh, protocolario que, que, se, que se entrega. Por tanto, teñamos un elemento moi característico, moi vinculado á cidade, pero que, sin embargo, non estaba a ter difusión no, no público xeral. Eh, en enquisas que se fixeron a población de Ourense estando o casto de Santomén o concello de Urense está a 3 km do centro hai unha rota de senderismo que se pode subir e a mm, proporción de enans que non coñecían que nunca estiveran en Santomé ou que incluso nunca í a falar de Santomé era desoladoramente alta Entón, pois pues, este tipo de actividades esperemos que... Eh, contribúan a, a un maior coñecimento e unha maior vinculación por parte da, da poboación xeral e, insisto, por parte, sobre todo, dos, dos máis miúdos, dos máis, dos máis pequenos, que, bueno, con un bom abradero de, de cerámica, que, eh, que contamos con que chegar a eles sexa eh, o punto de partida para que eles consigan, a súa vez, chegar ao seu entorno. E podemos ver en que varios dos rapaces que aquí participaron nestes obradoiros, o fin de semana seguinte levaron aos seus pais ver o castro. Pais que nunca foran, que non coñecían o lugar e que estaban a descubrilo co seus fillos, tamando os seus fillos. Por tanto, o proceso case ao contrario, pero que senta un precedente, desde logo, creo que é un moi, moi interesante, unha liña a seguir no, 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 nos traballos que, que, que fagamos todos os, os que aquí estamos presentes como, como forma de, de intervención. E, eh, bueno, cunha perspectiva xeral do, dos traballos e eh, eh, coa, listaxe de todas as persoas que, que li estivemos a, a intervir, eh, que, cas, a esperanza de que non se tarde 16 anos máis en facer unha seguinte campaña de descavación en, en Santomé, pois só me resta eh, darlle esas grazas novamente a organización e a todo o público asistente pola, pola atención. Pois, moita gracias.